E finalmente vimos de iniciar os trámites para que Galicia poida contar por primeira vez cun plan global director dos camiños de Santiago. Esa será a folla de ruta para revitalizar, para promocionar e para promover os camiños de Santiago de cara ao próximo Xacobeo 2021. Con seis anos de traballo ata a próxima gran cita Xacobea, que é o vindeiro ano santo 2021, hoxe tomamos a decisión de acometer dous traballos, dúas decisións. En primeiro lugar, o plan director que analizará e eh, diagnosticará as necesidades que temos que actuar todas as administracións públicas para seguir poñendo en valor os camiños de Santiago e, despois do plan director, un plan estratégico que fixará as distintas propostas calendarizadas que vamos a actuar en todos os camiños de Santiago.